que tal? Moi boas, benvidas a Recuncho Gamer. Que tal? Pasade xa por aquí polo Recuncho. Estamos Recuncho Gamer Podcast, que isto hai que aclarar, que se me olvida que estamos en podcast, modo podcast. Boas Parú. Benvidos á canle de Twitch de Recuncho Gamer, se sabe, twitch.tv/Recuncho Gamer. E tamén saúdos para a xente que está desde o chat, desde o iVox, estou hoxe. Desde iVox ou Spotify, que nos está escoitando desde ese bonito espazo temporal que é o futuro para nós. Que YouTube tamén, todo por aí. Saúdos de Gordillo. Volvemos agora con temática de videoxogos, tras ese especial Eurovisivo tan tolo e tan fermosa a mesma parte. Xa que estou falando de Eurovisión, pois vou falar con Lara, que a que hoxe quedou connosco, que fai ese medio de Eurovisión. Que tal, como andas? Pois moi ben, aquí estamos outra vez, nada, a ver que tal imos despois de recuperarnos de Eurovisión. Sí, aí, ainda, bueno, eu ainda hoxe co mi BBB ainda non paro, pero en fin. Non ia falar de BBBs con Ángela Trena, ou si, non sei. Que tal, como vas, Ángela? Mellor non, Vale. porque estou en fase de mirar carriños e sillas para o coche. Estou no pasando moi mal porque non sei se non me terei que hipotecar. Nada, pero bueno, como non me teño que recuperar de Eurovisión, como vos. Sí. Que a ver. Vin ata que vos vin a vos, que se me acabou a batería do portátil. Non, con vos foi a porra, as apostas. Se non se foi o luns, nos E viñamos xa. despois o día de Eurovisión vin tamén, non que sei, media hora ou así. Non aguantei máis. Tampouco, o mellor que dunhas semis, pero eso xa. Non queres comentar. Nada, antes de comezar, bueno, dicir, estádelo vendo no título do directo de hoxe, ou do podcast, que hoxe imos falar de traducción de videoxogos, en concreto dos casos de traducción relacionados co galego. Antes de dar paso ás nosas comidas de hoxe, pois quería preguntaros un pouco como andades. Como fai tempo que non fago a pregunta de sempre, de a que andades xogando agora, pois así, perfecto para retomar. A que andades xogando? Lara, que llevas? Pois estou xogando Horizon Zero Dawn. Como xa sabedes, eu sempre vou a rebufo cos videoxogos, sempre un ano máis tarde que saen, porque están moi caros. Pois nada, estaba aí super inmersa, como sempre, nas miñas partidas de 1 millón de horas, procrastinando ao máximo chegar ao final do xogo. Terrible. Ti, Ángela, que tal? Eu sigo no pozo del Elden Ring. Sí, provei, intento xogar outros xogos. Provei o Trek to Yomi, tamén xoguei o Tunic, que ese sí que me gustou, pero tamén é máis complicado do que parece. Este xogo que é como un raposiño, que é moi semellante ao Zelda, ten esa vista isométrica. Sí. Pero ten elementos tamén como de Souls, porque tamén se morres tes que ir buscar os cartos onde morreches, bueno, Sí. claro, estou na mesma. Eu necesito algo cun pico de dificultade que poida asumir sin ter que chorar cada media hora. Lembremos que o do Souls xa inventou Microsoft Word cando se che pechaba só. Plan, queres recuperar documento, eso é o concepto Souls de todavía. Gracias por darme o Pepa a falar do Trek to Yomi, do que xa temos na canal de YouTube unha pequena revisión do que xogamos. Sí, está interesantiño. A nivel de mecánicas non é nada novidoso, pero sí que a estética é moi bonito. Vou dicir Kurosawa para outra vez darle trago, que era cada vez que dicía Kurosawa no vídeo. Logo, esta semana, que aparte xa aproveito para facer un pouco spam do que temos esta semana no Recuncho, estou co Switch Sports, que mañá tenemos directo aquí no Twitch a 7 da tarde. Se está escoitando o podcast, pois martes a 7 da tarde. O domingo teremos tamén un resumo dese directo e tamén con algunha conclusión máis do que nos trae. De momento direivos que non se suda tanto como no Ring Fit, co cal case agradezo, porque senón a agua está cara para ir a ducharse cada vez. O deporte está sobrevalorado. Sí, eso sempre. E con esta conclusión, que os parece se... Mira, imos poñer musicote hoxe. Isto, lembrame Eurovisión que estou facendo tempo con frases largas para meter música. Imos poñer musicote do Undertale, o tema de Megalovania, e damoslle paso a Celia Rocha Taguas.
este tema de Toby Fox, creo que era o... Bueno, de Toby Fox que é o que fixo todo, sí. Música, fixo xogo, fixo... Creo que a edición física non a fixo el, pero tampouco descartamos. En fin, nada iso. Pois imos para a compañeira do mundo da traducción Celia Rocha Taguas sobre un TFM que se titula A neutralidade de xénero no galego, proposta de traducción para a localización das marcas de xénero do videoxogo Undertale, pensando o da música esta. Así que, moi boas, Celia, benvida. Hola, ¿qué tal? Gracias ¿Qué tal? por terme aquí. Pois, nada, Cortaste moi pronto a música, direito, pero... No, está de fondo aí. Ah, vale. No, de feito, xa vos aviso que todo o podcast de hoxe vai con música do Undertale por debaixo, así que se vos queredes, achegados, por exemplo, a Spotify ou calquer outro sitio, está para aí disponible tamén. Pois o primeiro, que é isto da neutralidade de xénero no galego no caso do Undertale? Comezamos forte. Ben, para comezar, a neutralidade de xénero en sí basicamente poden ser dúas cousas, non ben como nos referimos a unha persoa cando non sabemos cal é o seu xénero, ou como nos referimos a unha persoa cuxo xénero non cae dentro da binariedade home-muller. No caso concreto de Undertale, a personaxe principal, que se chama Frisk, é un humano que cae nun mundo de monstruos. Este humano non ten un xénero definido. No inglés refírense a este humano cos pronomes they, them. O sea, que non sabemos se é unha persona de xénero neutro ou simplemente descoñecemos o seu xénero. A problemática que xorde ao intentar traducir este xogo, ben sexa ao castelán e sobre todo máis ao galego, é que ningunha destas dúas linguas, especialmente o galego, ten unha forma gramatical asentada para referirse a este tipo de... Non a este tipo de xente, non, pero a este tipo de xéneros, digamos, non? Ben sexa porque non se coñece ou ben sexa porque é un xénero máis algo do binarismo. Entón, a miña idea era tentar exportar todas esas marcas de xénero nas que se fai referencia moi concretamente a ese xénero neutro ao galego, sen ter que recurrir a un xénero gramatical neoloxista, tamén sen perder o que sería a semántica, ¿no? Todo o significado que ten o xogo, porque toda a acción, case toda a acción, sucede a través de cadros de texto, co que é moi importante manter todo ese significado que poden ter todos e cada un dos cadros de texto. Presentouse un reto bastante grande, porque moitas veces podías tirar de cousas que directamente non tiñan xénero xa de por sí en galego, como moitos apelativos cariñosos, tesouro, cariño, meu amor, meu ben, tal, pero outras veces había que rearranxar as frases ou incluso reescribilas para que tivese o mesmo sentido no galego, pero mantivese esa neutralidade, o sea, que non houvese unha marca directa de xénero de é home ou é muller. Finalmente, conseguín facelo, conseguí salvar a papeleta, verdad? Pero mostra a necesidade que hai, non tanto no castelán, porque no castelán sí que hai unha forma gramaticalmente válida, que é o pronome elle, senón a necesidade de atoparmos algo válido no galego tamén, para poder achegarnos un pouco máis coa nosa lingua ás realidades da vida, as realidades tanto individuais como colectivas, non? Sei que hai propostas a día de hoxe gramaticalmente válidas, como a de o pronome Eli, que está moi ben desenvolvida por Elio Miramontes. Podo logo dicir onde podemos atopar toda esa información, pero eso, o importante no meu traballo era facer ver que é posible facer unha traducción neutra no galego, mais para que realmente saia ben e se poida empregar non só neste xogo, senón en calqueira outro xogo ou calquer outro eido na vida, fai falla avanzar na lingua e no seu uso, basicamente. Sí,
Sí, porque para xutar co resto da xente que nos está escoitando ou vendo, unha das cousas que soe pasar de inglés a outros idiomas, como pode ser castelán ou galego, que moitas veces eso, temos problemas con que incluso os propios programadores ou xente que diseñou o xogo non está tendo en conta que igual pues, precisas duplicar líneas de texto ou... Claro, sí, ese é un problema do que adoecen prácticamente todos os xogos, non? Ou moitos xogos, incluso títulos grandes con moito presuposto, non? Nas primeiras fases de desenvolvemento dun videoxogo os estudos non tenden a considerar que o seu xogo pode ser xogado en máis dun idioma, que xeralmente é pois, o inglés, en menor medida, pero tamén grande, o xaponés, cando se desenvolven dende lá. Mais está cada vez máis claro que se lle dedican un pouco máis de tempo a desenvolver o xogo de forma que poida ser localizado, traducido no futuro máis próximo, non é unha inversión tan custosa ao comezo, pode parecelo un pouco, pero realmente todo ese diñeiro, todos os cartos vanlos amortizar en canto o xogo saia ben traducido xa dende o comezo, porque os fans van darse conta de que o xogo está ben feito, ben traducido, poden entenderlo perfectamente, e iso repercute nas ventas. É unha pena que non se faga tanto como se debería facer, pero esperemos que pouco a pouco vaya mellorando a cousa. Non sei, queres preguntar unha cousa a Lara Ángela? Pois eu queria che preguntar, a verdade é que, bueno, li un pouco o traballo que me pasou Iago e pareceume excelente que quixeras facer unha traducción ao galego dunha forma neutra, evitando neoloxismos. Estaba vendo pois, como rearranxaches algunhas frases e tal, e realmente pareceume un traballo impresionante, porque deume conta de que sí, que é posible falar dunha forma neutra, rearranxando moitas veces como se din as cousas, non ten máis. E a verdade é que me sorprendeu moito e quería che preguntar por qué querías evitar os neoloxismos? Pois, en resumidas contas, porque, bueno, por varios motivos. O primeiro é porque se me escapaba o tempo, se me escapaba o espazo, porque como comezase a inventar cousas que fosen gramaticalmente correctas, alá iba o tempo e os caracteres. Logo, tamén porque penso que, se ben é certo que sí que hai que tentar que a lingua, a base de empregala, non a base de que veña unha academia e diga isto dice así, non? Senón a base de que as usuarias das linguas as empreguen dun xeito máis propio do que están vivindo, non? Sí que, bueno, estou me facendo un pouco lío, pero en resumo, se ben é certo que penso que sí que hai que facer un pouco de evolución por parte das usuarias, introducindo cousas novas, penso que tamén hai un montón de recursos no noso propio idioma que non temos en conta, porque por cuestións normais, non? Porque non todo o mundo traballa coa lingua día así día tamén, non? Simplemente, pois, hai cousas que non nos decatamos delas ou non as temos na cabeza. Penso que hai que rescatar moitas expresións, hai que empregar o idioma da forma máis natural posible, sen caer en cousas que sexan un pouco arcaicas ou bellas, tampouco sen abusar tanto dos neoloxismos, porque senón vais conseguir o contrario, que ninguén o entenda. Entón, os cambios teñen que ir pouco a pouco, son necesarios, pero tamén é necesario botar unha ollada atrás para ver o que xa se ten e empregalo tamén. A min chamou a atención que o xogo en inglés sí que está pensado para ser unha forma neutra. Sen embargo, na traducción ao castelán asumiuse que era un neno. Na traducción oficial ao castelán o protagonista é masculino. Onde hai traducción oficial? Porque ata o que eu fixen no meu traballo, agora fai tempo que non o xogo, pero polo menos ata a data do meu traballo, localizacións oficiais había unha, ao xaponés. Pois claro, eu busquei información sobre o xogo e en todas as informacións poñía o protagonista é un neno que entra nun mundo tal, e digo, esta xente de onde sacou que esa é unha situación.
Claro, eso igual tamén é un tema de ter perspectiva de xénero desde os medios de comunicación que tratan videoxogos, porque eso tamén xa é Claro, un pode ser tema. cousa Claro, dos medios. sí. Ou quen fai a entrada a Wikipedia ou donde sexa, eso Tamén. cualquier sitio, pero claro. Incluso tamén pode vir un pouco bueno, non sei ata que punto, non? Pero das traduccións fan que fai a xente, que moitas veces os medios pensan que son oficiais porque realmente non indagan moito no que están a reportar, non? Pero ás veces as traduccións de fans, se non por ser de fans están mal, ás veces non teñen os recursos que unha persoa formada en traducción pode ter para darlle a volta ás cousas, pensar como dicir algo que tal, ou directamente incluir neoloxismos. Así que, sobre todas as formas, podo chegar a entender, dado como están as cousas, que se refiran a Frisk como un neno humano por sinxeleza e punto, mas non por eso está ben, claro. Hai que tentar coller todo o que temos e o que sabemos e ir un pouquinho máis alá. Sí, pero logo hai un punto do teu traballo que me chama un pouco a atención das estrategias, que isto creo que de Moreiras xusto... Este Moreiras, que está aquí. É do señor Moreiras, sí, señor. Sí, que claro, que digamos son os tipos de escenarios de que facer ante unha traducción. Non sei se podes contar un pouco cales son eses 5... Sí, a ver se me lembro ben, porque sabei tempo do traballo, pero bueno, a primeira, se non me lembro mal, era non traducir o xogo, o cal non ten sentido. A segunda é empregar o masculino xenérico, que é como o contrario da intención do meu traballo, tanto do FM como no meu traballo actual. O intento o máximo posible non empregar ese masculino xemónico. A terceira era a que mo empreguei, que era traducir mantendo esa neutralidade de xénero no máximo posible. Logo a cuarta e a quinta xa iban un pouco máis e xa tiñan que ver co tema do código do xogo, que sería traducir con variáveis, e a quinta traducir con macros, que eso xa non é cousa do traductor, senón que ten que vir do desenvolvedor do xogo, que nos den os archivos cos que traballar, que xa estexan montados para que as nosas traduccións se saian conforme o que ten que ser, conforme a personaxe ou a escolla da xogadora ou o que sexa. Sí, que se digamos líneas de código para detectar se ten marca de xénero e utilizar pois feminino, neutro ou masculino. Iso lógicamente quedábase fora do meu traballo porque non teño acceso ao código e anda que tivese, eu non sei cambiar o código como para que amose iso, non? Iba a te preguntar, bueno, non sei se Ángela queres preguntar ou estabas aí cá. No, estaba me rascando. Nada, sí, isto é a particular de verlo en vídeo. Non, queria preguntarse polo xogo en xeral, entón, por que o Undertale e non eso, outro? Pois a resposta é bastante sinxela, porque no momento no que tiña que escoller a liña de traballo e desenvolvera un pouco, estaba volvendo a xogar a Undertale. Non había máis. A miña liña xeral do TFM era traducción multimedia linguas minorizadas ou minoritarias, non me lembro, sendo a caso de galego veñen a ser as dúas cousas. Dixen eu, pois a verdade é que estaría ben, agora que estou outra vez volvendo a xogar a Undertale, estou moi metida no rollo, coller esa particularidade que ten Undertale, que é o tema de ter un xénero neutro no protagonista principal, o sea, non protagonista, punto, e tentar traelo ao galego, que non só é un exercicio moi bo de traducción por o xénero neutro, senón que tamén é algo que fai que o galego teña máis visibilidade, ainda que se xa atende a humildade dun TFM, e ademais tamén un pouco de activismo, que é o meu rollo, ser un pouco pesada cos temas que máis me interesan, como por exemplo a neutralidade de xénero e a visibilidade do colectivo LGBT+. Así que, pois basicamente por eso, unha conxunción de cousas, alinearon os astros, eu estaba en Steam todo o día xogando Undertale e pum, sucedeu así. Así que, bueno, pues nada, quédanos tamén saber que igual Ángela Triana dentro duns anos fai algo sobre el Elden Ring.
Pero eso sí. Coescribímoslo se queres, Ángela. Un traballo sobre o shock postraumático. Vou facer. Sí. Nada, lembra de xente que estades seguindo en directo esta conversa que podes tamén deixar alguna pregunta, alguna apreciación como estás facendo por aí. Tamén, cousa máis xenérica sobre traducción, non ten por que ser neste caso que están falando de Undertale, senón cosas en xeral. Aquí temos, por exemplo, outro gran traductor, Elden Ring ou Daniel. Moi ben. Gracias Galufi. Se os parece, imos ver un poquinho dun xogo que se chama Rusty Ruin. Se dixen ben. Chámase Rusty Ruin, verdad? Confirmado, por favor. Sí, No, Ruin Riders. Ruin Riders. Rusty Ruin é nome de fase do Sonic, seguro que é unha cousa desa. Imos ver un poquinho do Ruin Riders. A ver que tal. Bueno, neste caso estamos vendo un pouco de imaxes do trailer, espetando a música do trailer do acabo de dicir o nome, non me lembro xa, do Ruin Riders. Neste caso temos as imaxes en inglés, pero é un show que ten traducción ao galego e que ven de ser premiada nos premios ETIF da Escola de... nunca... Estou falando casi eso. Bueno, de ETIF en Vigo, de traducción e interpretación de videoxogos en Vigo. O que me levou o premio mellor traducido localizado ao galego foi este Ruin Riders. Entre o equipo que participou nesta traducción temos a Saleta González. Moi boa, Saleta. Hola, Que tal, como estás? por aquí andamos. Gracias por invitarme. Xa que non me sai o nome do xogo, iba a te pedir que nos fales un poquinho de que vai un poquinho. Xa sei que igual ti non o xogaches, ou porque isto da traducción xa sei que piades un texto e logo faces o que podades, pero Eu de que que vai? son gamer vaga, vale, entonces eu non xogo, teño que xogue por mí, eu miro. Pero bueno, vamos a ver, o Ruin Rider basicamente é un roguelike táctico por kendas, basicamente no que unos animaliños, en plan furritos, percorren unhas ruínas para topar algo que hai ao final. No spoilers, non vou facer spoilers, pero... Entón, basicamente foi eso. A traducción foron as miñas prácticas ao rematar o ETIF. Bueno, pues gañou un premio. Sorpresa. Parabéns. Digamos, dentro tamén falamos un pouco do proceso, o sea, como é o proceso de neste caso, sobre todo o galego, porque eu, por exemplo, teño a primeira dúbida, imagino que tías o texto base en inglés ou sí. Tiramos de castra, vale, algo ben. En este caso, en concreto, eu fixen a traducción desde o inglés, pero tamén tiña a que se fixo o castelán. Pasáronme unha folla de cálculo, basicamente, que eu despois exportei a Trados, pero para min sempre é mellor se pode traducir desde original, porque sempre hai matices que se perden na traducción. Entón, se ben usei o castelán para apoiarme en certas cousas, porque estive en contacto con un dos desenvolvedores, efectivamente, Comenta polo chat que gañou un piso de papeles de YouTube. Sí. Pois... Joder. Eso, hai cousas que se perden na traducción. Entón, apoieime un pouco en certas cousas de terminoloxía no castelán, pero principalmente foi desde o IKIS. Nada, eso, falaba de un equipo, non sei se me sabes citar todo o equipo que están formados, imagino, Ramón Méndez tiene unha piscina porque Ramón Méndez é o pai que andan por aquí. Ramón foi o coordinador. Claro. Entón, el foi o que me puxo contacto con Monroy, que era o desenvolvedor co que falaba eu. Cando estaba traducindo, estaba eu soa de traductora, que foi en plan a parte o core do xogo. Bueno, falaba con Monroy. Despois, o que quedou, o que se saiu despois de que eu acabase esas prácticas, traduciu no Iago Nicolás Ballesteros, que estivo tamén recollendo comigo o premio outro día. Bueno, nada, eu estive en contacto con el, e logo, bueno, xa que está Moreiras no chat, el foi o que revisou cando acabei como profe de tío, pois tocoulle a el.
E basicamente foi eso. Non é un xogo que teña moito diálogo, ten algo de diálogo, ten algúns textos de lore por aí, que foi obviamente a parte que máis me gustou traducir. E iso. Foi o meu primeiro xogo, o meu primer bebé. Pois, se vos parece, ahora contestade quen vexades, Celia ou Saleta, porque quería facer un pouco preguntas de primeira clase de traducción, ou nocións básicas de traducción, porque claro, aquí, a ver, eu sí que vou un pouco máis de alumno ventaxar, porque tamén me estou aquí intentando aprender algo de cousas destas, pero sí que eso, para saber un pouco como funciona eso. Falábamos de que principalmente material base, que normalmente se traballa con inglés, e falabas eso, que estaba Moreiras de revisor. Digamos que hai diferentes funcións, non sei se pode falar un pouco das distintas funcións que hai no proceso de localización. Alto, esperade. Antes vamos a definir que é esa palabra. Localización. Ben, grazas. Porque é algo do que sempre falamos ao traducir videoxogos, pero non explicamos o que é. Ben apuntado, Lara. Eu mesmamente, a localización é un proceso que non só inclúe traducción, inclúe tamén ás veces modificación de gráficos, de colores, etc. Pero en resumo é transportar unha cousa dun idioma barra cultura a outro. No caso dos videoxogos, unha grande parte da localización é a traducción ao idioma, máis frecuentemente idioma do país concreto. Por exemplo, non é o mesmo traducir para español de España que para español de Latam. Ás veces tamén inclúe a traducción de elementos gráficos, como poden ser, cartéis que aparecen no fondo do xogo, ou nomes de sitios, ou cosas así. Ou incluso documentos de lore, por exemplo, non? Ás veces incluso tamén, sobre todo cando se exporta a culturas máis lonxanas, incluso paletas de colores, non se poden pregar as mesmas cores aquí que en China ou en Japón, por exemplo, as cores teñen significados distintos. Así que, basicamente, é a traslación dun produto dunha cultura a outra, non somente dun idioma a outro, senón dunha cultura a outra. Sí, que logo pasan cousas como o do Hyundai ese, que aquí suena moi ben. Exactamente. Unha aperta a esa marca de coches, se nos quer patrocinar, xa sabe. Nada, entón, iso, unha vez que xa temos claro da localización, que roles se xogan? O sea, que tipo de perfis podemos atopar aí, traballando? Vamos a ver, dentro da... Eu destacaría, dentro do mundo laboral, pois 3 perfis principales, que serían o xestor de proxectos, que é o que organiza todo, o que reparte os lotes de traducción para o equipo de traductores, os traductores en sí, que son os que realizan, bueno, dixen 3, 4, non fagades caso. Son os que realizan a traducción en sí. Se están en contacto mellor, por se hai algún PM escoitándome, vale, digo, se pode comunicar, funciona moito mellor a cousa, vale? Pero bueno, despois estaría o que pasaría del proceso de revisión, que están os revisores que revisan o texto en sí que nos traducimos. Tamén son traductores da maior parte. O que pasa é que eu non reviso porque son un desastre e non teño nivel de concentración necesario para iso. Non son capaz. E logo xa outro nivel de revisión máis, vale? É o dos testers que xogan o xogo, ven aí os problemas que hai, se pasa de caracteres se sae da caixa algo, se hai algún carácter que se usou que non se traslada ao código do xogo e cousas así. Entón, esos serían os roles principales que destacaría eu un proceso de traducción de videoxogo. Bien, pregúntanos aquí unha cousa polo chat, tamén Lara Ángel, se queres alguna cousa, pregúntanos por aquí, que historias de terror con project managers podes contar? Igual quería que a volvan a contratar. Ya, igual. Non se pode contar.
No, a ver, se non dis nomes, a ver, historias de terror con Project Manager son desde que che diga antes unha traducción de 5.000 palabras para dentro de 2 días e cae o servidor e dices ao Project Manager, mira, está o servidor caído, non hai tempo físico para realizar isto. E dicen, bueno, vamos a esperar a que se amañe só, porque non queren molestar aos donos. Entre outras cousas, logo que non che manden TMs, porque non hai TMs, que che manden TMs con bases terminolóxicas, con termos que están mal, o pan de cada día, realmente. Mamá. E logo está o tema eso de que, por exemplo, nunhas das empresas das que traballo non nos deixan comunicarnos aos traductores. E é un problema, porque claro, complicadísimo, porque se tedes que estandarizar o mellor algunhas cousas, supoño. Claro, realmente, se nos deixasen facer bases terminolóxicas para todos os xogos, tería moito máis sentido, porque ti, en plan, hai unha serie de termos que se van repetir, obviamente, en todos os xogos, durante todo o xogo, vale? E ti, pois mira, está xa na base terminolóxica, xa te aparece no glosario do programa de traducción que estés empregando, vale? E non tes tampouco a necesidade de andar, mira, como traduciches isto, como fixeches tal. Pero se non hai ningunha nin a outra, logo o que pasa é que o Cristo é para o revisor. E o problema é que é un Cristo, e ademais o problema é que despois o revisor puntúate. A traducción é un traballo no que te están avaliando constantemente. E en plan, é que o traductor 2 cagou, non? O traductor 2 non se estaba enterando de que pasaba, amigo, porque non lle destes ningún tipo de ferramenta para iso. Entón... Maldito traductor 2. E collenche así, o monigote do Script View e soltante no texto atopa ti a forma de chegar a casa. Ademais é que os textos que che pasan, os lotes de traducción, nunca van ir ordenados. Nunca me pasou en ningún xogo. Bueno, sí, nos xogos que traducen enteiros, vale, aí sí van ordenados. Pero noutros son partes do medio, partes de detrás, partes doutra. Hai un xogo que traducín, que non podo falar porque ten NDA de momento, que pasei un fatal traducindo, porque o texto en sí tiña cousas bastante triggering. Tiña tal. Que pasou? Que cando me mandaron o terceiro lote dese xogo, estaban aí os trigger warnings. E foi como... Hola... Podíades meter avisado antes, non sei, por favor. Que é algo que tamén poderían facer polo ben dos traductores, que tamén somos personas. Facémolo, pero... O sea, a falta de contexto, vamos, é o que estamos falando de ahora de razón. Claro, é basicamente polo menos dicirche, mira, se xa primeiro deberían darche o pegging do xogo que estás a traducir para saber en donde te estás metendo. E logo, se hai contido especialmente violento, sexual, etcétera, avisade, non sei, un detalliño tal. Ademais tamén, pois a veces sí que che mandan un resumo de o xogo este tal, pero tamén hai outro problema do que falaba outro día, non me acordo que hai en Twitter, son mala compañía de traballo, pero dicía en plan, non nos dan prácticamente tempo para rexeitar ou aceptar un proxecto, porque a industria vai tan rápido que igual tes, o que sei, en 5 minutos xa está asignada outra persoa e pois temos vida, igual estamos con outro proxecto, igual estamos comendo algo, tal. Entón non che dá tempo a ler todos os detalles e os pormenores do xogo antes de aceptar ou non aceptar o proxecto. Claro, que falábamos antes dos test, non nos chamamos a falar dos tester, que tamén eu de pequeno pensei que o tester era en plan como isto o meu soño pagache por xogar. Efectivamente. Ojalá. Ni loca me meto yo aí. No. Bueno, aproveitas para mandar un saúdo tamén a Mariña de Twitch en Galego, que tamén anda ahora por aí por Nintendo, creo que testando. Creo que sigue viva, co cal xa é unha boa noticia. Quería falaros tamén eso, dos distintos tipoloxías de textos, porque temos os clásicos textos de menú, que iso imagino que cando xa levas 3-4 ou xa te vas xogada toda a tua vida, pois vas tirando, e logo hai cousas máis
É dicir, creativas, pero igual non sempre son divertidas de facer. Non sei que tipos de textos, bueno, por comentaros un pouco tamén ca xente, cales son os que vos chaman así máis atención ou vos gusta máis meterlos con eles? Eu creo que debo ser a única persona neste mundo que verdadeiramente disfruta dos textos in-game, que son como o peor. Grazas. En xeral son moi difíciles porque son todos eses textos que aparecen en menús, en submenús, por exemplo, nos botóns de escoller unha cousa ou outra, en accións concretas, tal, que son textos moi repetitivos, non? Porque non só se parecen moito a outros xogos, senón que aparecen un montón de veces no mesmo xogo. A problemática con eses xogos é que xeralmente son ou unha palabra ou un grupo de palabras moi pequeno, pero precisamente por ser pequeno tes esa restricción de espazo, no que se traduce en restricción de caracteres no texto, e moitas veces resulta case imposible trasladar unha idea moi curta do inglés, que é a lingua da que traducimos, ao español, basicamente porque o idioma inglés ocupa menos espazo que o idioma español. A maioría das palabras, bueno, que o galego tamén, claro, a maioría das palabras non son monosílabas, senón que ademais ocupan moi pouco espacio, pero teñen moi poucos caracteres, e no español e no galego encantanos fallarnos. Entón, resulta un reto que eu entendo que a xente non lle guste, porque deixaste a cabeza e pasas unha hora para traducir yes, no, pero a mí, personalmente, gústame ese reto, pero tamén me gusta traducir ás veces diálogos, porque aí, por exemplo, é cando te podes explayar un pouco máis e facer un pouco máis de transcreación, non? Se ven, como di Iago, non é ás veces divertido por a natureza do propio diálogo, sí que tes un pouco máis de cancha, non moita máis, porque segue estando a restricción de caracteres del demonio, pero para eso está a fórmula largo igual de Excel que te salva el culo. Eso estaría. Que conste pero que sí. Normalmente nosotros en plan non traballamos en Excel, usamos outros programas e xa pasas o cual tamén te avisa, pero bueno, que conste que non todos os xogos teñen limitación de caracteres, pero os que teñen son un puto pesado. Sí, claro, hai algúns sí que teñen as caixas de texto, por exemplo, que son un pouco máis dinámicas e adaptanse ao tamaño, e sí que é certo, como te diste, Sally, que non sempre se traballa en Excel. De feito, moitas empresas prefiren incluso traballar con software propio ou ben que estexa enfocado a traducción, non? As que se chaman TAO, os programas estes de traducción asistida por ordenador, as CAT Tools. Sí. Que fante a vida moi sinxela, a verdad. Fanche a vida moi sinxela e ademais é que reducen tantísimo o tempo da traducción porque nos xogos, por exemplo, no que dicía desde in-game, hai moitos termos que se repiten, eso xa se vai propagar só, logo vas ter que revisalo, obviamente, a ver se propagou onde non era, vale? Claro. Pero eso, reducen muitísimo o tempo de traballo. Eu, de feito, cando fixen a traducción do Ruin Raiders, pasaron nunha folla de cálculo, pero pasei no a Trados, que é unha destas ferramentas para facer a vida máis fácil e tal. Con respecto á pregunta de... Ui, perdón. No, eu vou dicir que é unhas prácticas do ETIP, cando estiven traducindo un trociño de The Waylanders, estaba todo o proxecto en MemoQ, que é outro programa igual que Trados para este tipo de cousas. E claro, como estaba case todo o xogo traducido, a memoria de traducción, a base terminolóxica, estaba xa plagada de cousas, e había cousas que, aínda que eu fixera un pouco de traballo de documentación para saber como se chamaban as razas, as personaxes, etc., ás veces podían se me escapar porque non xogara o xogo, tiña todo o contexto que podía sacar calquera persona máis. Entón, sí que axudou moito a dicir, vale, esta persoa chamase así, esta raza chamase tal, traducirono así, pois vou manter esa terminoloxía, non para que non se note que isto fixo alguén totalmente foráneo ao xogo, non? Porque, claro, sí que axudan moito. Sigue, sale. Claro, a ver, tamén iba a comentar que no tema do, por exemplo, igual ves estás traducindo pois actualización dun xogo, un parche, un DLC ou que sexa, e ves dunha traducción que se chaman traduccións herdadas. Entón, ti non podes ir de repente e cambiar algo que se chama pataca
por outro termo que se che ocorra, neso tamén che axuda moito este tipo de ferramentas no proceso. Respondendo á pregunta de Iago de antes, eu vou pecar de básica e dicir que os meus favoritos para traducir son os textos de Lore. Porque aí é onde máis liberdade tes realmente. Obviamente tes que axustar o estilo do xogo. Se é un xogo medieval non vas traducir como se fose un de ciencia ficción, pero sí que podes ponerte máis florido, normalmente non hai tantos problemas de restricción de caracteres, e bueno, os diálogos tamén me gustan, pero ainda teñen máis restricción, porque claro, tes que, aparte de adaptar o estilo, adaptarte ao personaxe, como fala e todo iso. Textos de lore sería, entendo que as fichas, descripcións de obxectos, de personaxes... Claro, sí, por exemplo, os libros que aparecen en The Elder Scrolls, as notas que... os audios que atopas no Bioshock, todas estas cousas, ese tipo de textos. Logo, claro... Por exemplo, estamos vendo a cabeza o caso do Child of Light. Por que non coñece o Child of Light, é un xogo no que é todo rimado, poesía, todas as persoas falan en rimado, na versión en inglés. Efectivamente, no caso da traducción ao castelán, imos ter que falar de traduccións ao castelán, porque xogos traducidos ao galego hai os que hai, que non se echamos os 50 comercializados en Steam. En itch.io sí que hai alguna cousa máis pequeniña por aí, tal, ou feitas por fans, tamén hai alguna cousa máis. Pero tristemente eso, en galego pues estamos ahora aquí citando dos exemplos que tocan por aí, pero non tanto. Entón, volvendo ao tema, eso, Child of Light, que foi feita por Alba Calvo, de feito explica na súa canle de YouTube un pouco o proceso. Claro, era un pouco iso, aparte creo que non tiñan nin as liñas, claro, que decías ti que vos mandan unha especie de Excel por atendendo rápido, pero sen contexto e sen cosas raras, e que se volvía tola para rimar todo. Aparte tiña que ser a mesma rima, non podía variar a rima. Logo tamén aparecía unha personaxe que non rimaba. Cada liña de Excel, se non me lembro como nos explicara, cada liña de Excel era cada liña de texto. Se son 4 liñas de texto, non aparecían así, aparecían así. En plan, tiña que facer ela o puzzle para saber cal era a rima original. Que rima con que? Claro, para saber cal era o poema exactamente, porque igual había cousas que rimaban entre sí, pero non eran do mesmo poema. Non, en plan, non só que tiñan que rimar, senón que ademais tiñan que ter sentido dentro de sí mesmos. Que foi unha odisea, pero a verdad, judos tú, Alba, porque... Sí, e todo isto con idioma tamén clásico, o sea, de época Shakespeare, claro. Pues a merced de cousas así, ou fantasioso, digamos. Claro, hai encargos que, claro, logo tamén isto pasa como coas arbitraxes nos deportes. Pois aquí a traducción, cando hai algo mal, a xente vai para aí, pero cando está ben, igual custa un poquinho máis. Estos son casos que cando sae está ben. E a verdade que sí que é un xogo que o xoguei na súa época en versión en castelano, creo que foi, ves que ten a súa personalidade de tira pa diante. É un xogo moi interesante niso. Lembramos eso, xente do chat, se queredes unha preguntiña máis ou cousa de traducción. Antes dixeron TM, que entendo que eran as TM. Eran as terminoloxías. Sí. Vale. Son as bases as bases terminolóxicas que nos dan ou non nos dan. Que ten que facer normalmente alguén. Claro, falábamos antes, comentabas, Saleta, antes de comezar o directo, que tamén estabas traballando algún xogo de móviles. Claro, aí temos unha novidade que non é como xogos... Bueno, ahora xa todos les pasa un pouco todo isto, pero claro, antes os xogos físicos, pois, facías a traducción e veña, chao, ata outra. Pero agora, claro, os xogos de móviles, que son xogos que se actualizan constantemente, pois tedes aí un pouco o servicio de garda, non? Realmente pasa... Non só cos xogos de móviles, pasa con casi todo. Eu, sobre todo os xogos que de repente pois, deciden sacar un parche con máis contido ou un DLC ou que sexa, cada vez pasa máis. Agora que nos dan os xogos a cachiños, pois é eso. Pero bueno, no caso dos de móviles, igual si empezan sacando unha parte e logo pois máis tarde din, vale, mira, temos estas outras 6.000 palabras, podenlas traducir e tal. Eu co xogos de móvil, con este en concreto, tiven moi boa experiencia, estou tendo moi boa experiencia. É unha delicia traballar con el, deronme un montón de tempo, deronme todas as facilidades posibles. Excelente, a verdade. Pero bueno, tamén me pasou de recibir doutros xogos
En plan, mira, temos 300 palabras, queres facelas? Ou temos 6.000 palabras ou así, de cousiñas que quedan, incluso de notas de prensa, informando dos contidos, esta clase de cousas. Por situar iso, 6.000 palabras, eso canto é? Un día, 3 días? 6.000 palabras, dependendo, vamos a ver, a media, teño entendido que son 3.500 ao día de traductor. Vale, depende, hai xente que vai máis despacio e hai xente que vai máis rápido. Tamén depende do contido, porque eu que sei, se estou traducindo... Claro, efectivamente. E eu non só traduzo videoxogos, tamén traduzo bastante software. Entón, eu de software igual se podo facer os 6.000 un día, pero de videoxogos vou bastante máis despacio. En plan, 6.000 palabras, podo facelas en 2 días e medio, se me dá tempo para revisar e mandalo todo así máis tal. Pero... A min xurdíame a pregunta un pouquiño a pinchar de que é o máis chungo de traducir que atopastes, de decir isto non ten traducción, sexa o galego ou o castelán ou... porque a min pasoume cun guión que escribín eu en galego e quixeno traducir o castelán e costoume. Porque había cousas que non era quen de traducir. Por exemplo, tiña unha personaxe que contestaba Madia Leva, e dixen, e que isto como sería en castelán? Non Como hai dis xeito. Madia Leva en castelán? Non hai. E pasouvos algunha vez? de non atopar equivalentes exactos para unha traducción constantemente, porque é eso. De feito, moitas veces pasa ao contrario, porque o inglés para algunhas cousas está super limitado. O castelán ten moita máis variedade da que podes tirar, e o galego tamén. Entón, está eso. Problemas de traducción, eu creo que o máis complexo moitas veces é precisamente do que iba o TFM de Celia, que se non tes desdobradas as cadeas, os segmentos, tes que neutralizar todo. E tamén é el pan nuestro de cada día. En plan, podes abrir unha consulta, pero igual non xa contestan, entón, vale, que facemos? Vamos a neutralizar como se poida. E a veces é imposible. Bueno, non tes contexto, non sabes se o que tes que traducir xa non é a dificultade de que teñas que traducilo ao neutro, é que directamente non sabes a que o tes que traducir, porque non sabes o xénero propio no inglés, entón é un pouco lotería. Eu creo que algo que resulta complexo de traducir tamén, ademais das marcas de xénero, son os chistes. O humor é dificilísimo de traducir, pero cando consigues é unha bomba, pero é moi complicado. Encántame traducir humor. É algo moi divertido se che dá ben e se che gusta e tal. A min gústame, pero non fixen tanto como para dicir que se me dá ben. Dáseme como a calqueira persoa máis normal, non? Pero eu dixen que se me dá ben, dixen que me gusta. pero sí, tendo en conta que eu son máis da parte máis in-game, a parte máis menos de pensar e máis de pois non me metín tanto a humor. Por exemplo, o propio Undertale ten moitísimos xogos de palabras entre os dous irmáns que son esqueletos facendo chistes sobre osos. De feito, ao inicio dos tempos do meu TFM, a miña intención era traducir non só as marcas de xénero, senón tamén os chistes. Pero aí sí que se me iba de tempo, de caracteres e de vida. Pero sí que estaría moi ben porque no galego xustamente podemos facer moitos xogos de palabras con palabra oso. Entón, estaría ben, pero eu personalmente, volvendo a que preguntabas ti, Ángela, a dificultade máis grande así que me lembre eu que tiven a hora de traducir foi xustamente nunha clase do ETIB que nos estábamos a facer un traballo, o sea, unha práctica, vamos, é moi estúpido, pero estábamos a traducir un xogo, tiñamos o xogo e todo, o sea, era todo fantástico, tiñamos o xogo para probalo, podíamos exportar a traducción mentre estábamos facendo, tal, bueno, a zona de traballo idónea para un traductor, o sea, tiñamos todo. Mais quedei atascada como 20 minutos nunha cadea porque dinme conta de que había un carácter, o sea, estaba traducindo a parte dun menú no que ti podías cambiar os controles eran as teclas do teclado, non? Había un carácter que non sabía o que era. Tardei 10 minutos en atopalo e outros 10 minutos en mirar a pantalla sen saber que poñer.
Entón, ao final, dinme conta de que o que pasaba era que os caracteres eran toda a liña de caracteres que está... todos os símbolos que están na liña dos números, Ajá. máis no teclado de Reino Unido, non no teclado de España. Claro. Están cambiados, están todos cambiados. Entón, tardei un montón, de feito, teu que ver o Ramón, o noso profesor, a dicirme, dalle un poquinho, a ver se te das conta do que está a pasar. Entón, dinme de conta, vendo a foto do teclado, e digo, hostia, hai que localizar o teclado entero. É unha mostra de traducción, o sea, de localización, perdón. Non só hai que traducir o texto, sino que tamén hai que exportar ese teclado ao noso, non? E foi como, hostia, 20 minutos para entender o que era o teclado. Pero bueno, ese tipo de cousas logo quedas hecha aquí e xa non o volves a facer, salvo que che dé un tal. Pero aprendes. É complicado no principio, pero logo está moi ben. Así que Movidas desas pasan constantemente, o sea, con calquer cousa, porque ademais podes recibir xogos de calquer cousa do que non tens ni puñetera idea, Sí. entonces pues de repente tens que sacar un máster acelerado de xadrez, de xenética molecular, do que sexa, porque aparece isto en concreto e tes que tal, perdeste, pero bueno, aprendes. Eu o que fago cando me atasco nunha cadea é seguir adiante e deixala para o final. Sí, eu intentei facer iso, pero nese momento quedeime tan... Claro, que meteuseme aquí, tío, non pude seguir adiante hasta que non me saquei. Pero bueno, sí, é así, pero eso. O traballo de documentación previo no propio momento é algo que debería pagarse, a verdade. Debería pagarse. E por que creedes que non vos dan ese contexto, que vos mandan as cousas? É por falta de recursos, por falta de tempo? É porque falta non de o ganas. pensan. É porque non pensan que nos faga falta. É porque se un programador ou un developer desenvolve un xogo en inglés, non pensa en todas as cousas que pode precisar unha persoa que fale castelán ou galego ou coreano, sabes? Non pensa nin nas marcas de xénero, non pensa en nada deso. Entón, a maior parte das veces eso, non é nin sequera pasotismo, é que non o pensan. Están tan afeitos a que todo sexa un produto para eles, para a lingua e a cultura anglosaxona, que non se plantean que podamos precisalo. Entón, En certo sentido, non digo que estexa ben, en certo sentido é entendible ata certo punto que pensen dese xeito, pero para eso deberían ter as empresas desenvolvedoras un pequeno departamento de xente que pense nestas cousas, non? O que pasa é que ou ben os estudios pequenos non poden permitirse ou os estudios grandes non queren permitir. curiosamente, na miña experiencia, os estudios pequenos son os que están máis aí, en plan, se necesitas algo, Sí, eso é verdad. pregúntanos, resolvemos a consulta que teñas, mandamos a documentación, o xénero dos personaxes, unha descripción, todo o que necesites, vale? Pero ao final son os grandes os que pecan deso, de decir, Sí. bueno, pues mira, búscate la vida, chica, nos da igual. Pero é un pouco triste, porque eso, que teñen os medios de facelo, e que sería entendible que fixesen eso, que non contasen cas diferencias culturais necesarias que temos que coñecer para facer unha boa localización, pois fai 10 anos. Pero tendo en conta o grande que é a industria do videoxogo a día de hoxe e o que medrou nas últimas décadas, pois hai que poñerse o día, muchachos, e mandarnos o material que precisamos facer un bo traballo. Porque logo a culpa de todo é dos traductores, así que, en fin. Sí, pero ao final sí que hai un pouco eso de o que comentabas antes do efecto árbitro, de persoa que arbitra. Falábamos antes do tema de adaptar bromas ou chistes, tome, como non, Ángela, acordando do Elden Ring, nun caso que neste sí que era Ramón Méndez, un dos que estaba no equipo, que claro, tiña aquí unha cousa que é un talismán, que é un talismán con forma de tarro. Hai sinalidades. Eso é verdade. E logo temos outra que é cenizas de trío terrorífico. Que é un trío de tarros. Que hai que decir que lo comentaban aí no fío de Twitter no que aparecía isto, que realmente en xaponés era unha referencia ao equipo A.
entón que non tiña moito sentido e tiraron por aí. Creo que a traducción creo que eran terroristas ou unha cosa así, pero que terroristas queda así un pouco máis fora do contexto, pero iso, que por ver un exemplo de brincadeiras que ao final hai que eso, pois localizar ou adaptar, porque... Claro. Eu estaba me lembrando de que son dunha xeración un pouco anterior de as traducións de cousas de casa e do Príncipe de Bel-Air que metían chistes de Julio Iglesias, Jesús Gil del Atlético de Madrid en Sabrina, facían moi Sabrina, sí. Sí. Estaban moi guais. Eso só aguantou ben unha de Futurama, porque decía un señor que siga pa pasado a ver unha cosa que fixo Bertín Osborne fai 1000 anos. E curiosamente sigue sendo vixente. Pero polo demais sí, hai problemas con iso, sí. A veces sobrelocalízanse as cousas, é o que pasou con Sabrina. Pero polo que teño entendido, non foron os traductores, foi o director de dobraxe que fixo que saiu do... Xa, bueno, esa cuestión xa... Bueno, queda outro podcast solo. Sí. Eso cando fan un especial de dobraxes e series e tal. Pois nada, non sei, xente deste chat, eu vos un momento a ver se queres falar unha cousa máis. Lara, dalle. Eu teño unha última pregunta. Un xogo soñado que vos gustaría traducir para despois odialo para sempre xa máis? Unha franquía que pidas con ganas. The Elder Scrolls 6. Non vai sair nunca. É que é a miña son os meus xogos favoritos, Carai, a miña saga favorita. Sí, joder, pero en plan despois de anos lendo todo o lore profundo, super xa tes os coñecementos adecuados. Estou preparada para isto. A mí creo que me pasa o mesmo, pero coa franquía do Zelda. O sea, o calla traballar no Breath of the Wild 2, de verdad, porque que podería facelo con os ollos pechados, de tanto que o cheguei, tantas horas que lle botei e tanto que profundicei nel, non só nos xogos, e non máis solo do xogo, non? Pero sí, o calla traballar para eso, porque pasaría o teta. Eu creo que acabaríamos fartísimas, os dos fociños. A ver, sí, sí. Dirían logo os correctores a decirche, no, esto no sei que, os este xeito, en plan... Por eso decía o despois do diálogo para sempre, porque vos iban a dar, o sea, o propio traballo vos iba a destrozar o xogo, pero bueno. Sí, sería un pouco jodienda, porque rematarías por diálogo, pero bueno, por lo menos quedarías a justo. Bueno, xa fixen o meu, ahora, tal vez. Podo seguir ca miña vida, xa está. Sí. Pois nada, se non sei que comentas alguma cosa máis, Ángela, ou por chat, se non parece xa, eu creo que quedonos aquí unha imaxe ben un pouco de o primeiro día de clase de traducción, logo para a tempada que ven se que despasada o outro día. Total. Cando queira. Aquí testeamos. Así que nada, agradecer a Saleta González e a Celia Rocha pois que se pasasen por aquí polo Recuncho Gamer. Esperamos que tamén a xente que nos este escoitando ou vendo agora polo Twitch ou na canal de YouTube ou polo podcast en iVoox e en Spotify de Recuncho Gamer, pois tamén que vos quedase unha cousa clara de como funciona isto da traducción. E nada, bueno, reivindicar tamén, isto sempre facemos, pero bueno, cando ven algún xogo así o galeguiño, pois eso, píade un pouco con máis cariño. Se tedes na caneta tamén algún que temos falado do ano pasado, pero iso, sempre, pois eso, por menos apoiar cando se fai ese pequeno xesto. Normalmente, estudios máis ben pequenos, o que comentabas tamén antes, igual que son máis cercanos para cambiar cousas, pois tamén hai máis achegamentos por aí. Non sempre a nivel profesional, máis, en fin, bueno, que vayan aparecendo máis, pois tamén irán aparecendo máis oportunidades, imagino. Nada máis, alguma cousa máis, Lara, Ángela, non sei se me dixía algo. Non, eu non tiña nin idea deste mundo e encantoume. Eu creo que quedaron como estaban, Fixeron, sí, moi bien. Gracias. No, para nada. Estou flipando co tema de como vos mandan o texto e aínda non entendo moi ben a situación. Non tampouco, Eu tampouco. E morreremos e seguiremos sin entendelo, pero bueno, por lo menos... Eu levaría 25 xogos traducidos e será como, isto é novo, vaya. Non esperaba que pudesen liarme así, genial. Sí. Pois nada máis, un placer iso, Saleta, Celia, nada, Lara, Ángela,
Se vos pilla ben, vémonos a semana que ven o luns. Os veño. Teño unha idea, pero como ainda temos que pecharle para adaptala, imos facela. Pero bueno, estás Non chegando... prometamos nada. No, Eso. pero Diante estás de chegando o verán, igual non che digo que esa semana que ven, pero igual hai que facer un de viaxes por aí, que creo que faremos algo por aí. Igual hai que dar días de viaxes con videoxogos. ben, Eu creo moi que ben. ese pode entrar moi ben. Por lo demais, xa sabedes, @RecunchoGamer en redes sociais para seguir con máis contido de videoxogos. Lembrade que esta semana estamos co Switch Sports, que estaremos aí dobre sesión. Este martes no Twitch e o domingo no YouTube. E tamén, como todos os mércores, nova palabra do Diccionario Gamer. Neste caso toca xogos de cards. Ten que ter xogos de cards, un xogo de cards? O mércores. Como cebo, mestre do misterio. Polo demais, pois nada, iso, @RecunchoGamer e vémonos a semana que ven. Adeus. Adeus.